Entrega dos premios Princesa de Asturias no Teatro Campo Amor de Oviedo. O escritor Eduardo Mendoza, o economista Mario Draghi ou a tenista Serena Williams son algúns dos galardoados desta edición. No seu discurso, a princesa Leonor defendeu a democracia fronte á intolerancia e os dereitos humanos fronte á indiferenza. Adeus a Ryanair. A compañía aérea operou hoxe os seus últimos voos de Santiago a Barcelona, Alacante e Madrid. Galicia perde de golpe 20 rutas e 70 frecuencias semanais. En Burela, a estrutura metálica do vello faro que un temporal estragou acaba de ser transformada nunha obra de arte que pon en valor a memoria mariñeira da vila. Un símbolo que loce xa no Paseo da Marosa. Boas noites. A compañía aérea Ryanair operou hoxe os seus últimos voos de Santiago a Barcelona, Alacante e Madrid, unha decisión que mingua significativamente a oferta de rutas na nosa comunidade. Deixa baixo mínimos as conexións con Madrid e previsiblemente supera que suban os prezos das alternativas ou quedaren sen competencia. Esta persiana de Ryanair baixará paseniñamente ata o domingo. A irlandesa pecha a súa base en Santiago e Galicia perde de golpe 20 rutas e 70 frecuencias semanais. Da Lavacolla desaparecen 7 conexións. Este venres foron os últimos voos a Madrid, Barcelona e Alacante. Ahora tengo que ir vía Madrid o tengo que buscar unas alternativas, entonces es un fastidio real bastante grande. El lunes tengo que volver a ver con qué vuelo vuelvo. En Santiago pecha a súa base, pero aínda manterá algúns destinos. No caso de Vigo, nin iso. Abandonará totalmente a terminal. A última conexión, a de Londres, desaparecerá en xaneiro. Primeira consecuencia, voar desde Galicia será máis caro. Madrid vai se notar sobre todo porque Iberia tamén está reducindo moitos voos, moitas operacións pola chegada do AVE. Segundo impacto, despedimentos, a aeroliña pretende desfacerse de preto dun cento de traballadores a través dun ERE. Un ERE fraudulento, non estamos dispostos a perder os postos de traballo. A fuga de Ryanair deixa un burato que preocupa aos empresarios. Creo que temos que hacérnoslo ver aquí en Galicia, creo que tenemos que complementar estos 3 aeroportos que temos. Reclaman máis frecuencias e horarios coordinados. Nuns días, o 5 de novembro, comezarán os traballos para intentar buscar unha solución. Mentres esa solución non se materializa, os pasaxeiros buscan alternativas no tren para ir a Madrid ou ao Porto para outras conexións nacionais ou internacionais. Os datos da enquisa de poboación activa do terceiro trimestre amosan unha suba do paro en España durante o verán. 60.000 parados máis, o que converte a taxa nacional ata o 10,45%, case o doble da media europea. E o total de desempregados supera os 2,6 millóns. Medra o paro, aínda que se crea emprego, son 118.000 novos postos de traballo e 22 millóns de traballadores en activo. Aquí en Galicia, a tendencia foi mellor no verán. O paro baixou en 3.500 persoas e a taxa de desemprego está no 8%, 2,5 puntos mellor que a taxa nacional. O número total de parados é de 102.600. En relación á ocupación, tamén subiu en 14.000 persoas, 14.000 novos empregos. E son 1.179.000 persoas as que están traballando na nosa comunidade. Na política nacional, o partido de Puigdemont marca o compás. O luns, a súa directiva reúnese para decidir se retira o seu apoio a Pedro Sánchez. O goberno insiste en que está cumprindo os seus compromisos e trata de espantar a ameaza dunha moción de censura. Dende que o pasado mércores a voceira de Junts deixara caer no Congreso que chegaba a hora do cambio, de l'hora del canvi. A hipótese dunha moción de censura que tombe o goberno colle forza. Puigdemont vai reunir os seus o próximo luns en Perpiñán, Francia, e o que decidan será sometido a votación da súa militancia. Sobre a mesa está a ruptura co PSOE. Polo momento, o Executivo desdeña a ameaza dos cataláns. Pois de momento seguimos trabajando. O goberno negocia con Alemaña para que se recoñeza o catalán na Unión e contentar así a Junts. Tenemos necesidad de intensificar ese diálogo. Diálogo que podería materializarse nunha reunión de Carles Puigdemont co presidente do goberno. ¿Cuándo? Pues cuando toque. Mentres tanto, os socialistas e outros socios de investidura, como PNV, piden aos de Junts cautela. Hasta onde puedo tensar la cuerda, pues lo tenemos que tener todos muy claro. Ellos, Cataluña y España, se juegan mucho. Espero que lo hagan con responsabilidad. O PP mantense a expectativa do que decidan os independentistas. Es política ficción y, por tanto, no vamos a comentarlo. En todo caso, din os populares, eles non lle pediron os votos a Junts para presentar unha moción de censura. As comunidades gobernadas polo Partido Popular abandonaron o Consello Interterritorial de Saúde que se estaba a celebrar en Zaragoza.
Acusan o Ministerio de Sanidade de utilizar este Consello de forma partidista e sectaria e aseguran que o departamento que dirixe Mónica García ignora as achegas das comunidades. Este desencontro prodúcese en plena crise polos erros nos cribados do cancro de mama en Andalucía. A división interna no sector progresista do Consello Xeral do Poder Xudicial desemboca na dimisión dun dos vogais claves do órgano. José María Fernández Seijo presentou a renuncia tras unha renovación da Comisión Permanente que evidenciou a ruptura entre Fernández Seijo, designado a proposta do PSOE, e Carlos Hugo Preciado, proposto por Sumar. Correspóndelle agora á presidenta do órgano, Isabel Perelló, aceptar a dimisión. Naturgy, Endesa e Iberdrola solicitan alongar a vida útil da central nuclear de Almaraz, en Extremadura. As tres propietarias da central enviaron unha carta ca petición á ministra para a Transición Enerxética, Sara Agesen, para que Almaraz siga funcionando ata 2030. As enerxéticas reuníranse esta semana e contan co apoio dos comités de empresa non só da planta cacereña, senón tamén das outras 5 centrais que hai en España. Galicia pretende seguir sendo un lugar para que as empresas poidan traballar con garantías. Ese é o obxectivo que marca a titular de Industria tamén para o próximo ano. María Xesús Lorenzana asegura que Galicia ofrece man de obra cualificada, recursos naturais e estabilidade política. Os grupos da oposición manteñen que o goberno galego carece dun proxecto industrial a longo prazo. Lorenzana reprochoulles que aplaudisen que o goberno de Pedro Sánchez deixara Lugo sen unha subestación eléctrica, chave para as nosas empresas. Grazas, digo, a un BNG e os seus grupos de influencia negacionistas que están aplaudindo que desapareza Lugo do mapa e, lamentablemente, gracias tamén á debilidade dun partido socialista de Galicia que se está deixando influir pola esquerda máis radical. Cun agravante, ademais, creo, en ambos casos, é que os dous líderes de ambos partidos son naturais da provincia de Lugo. A multinacional de biotecnoloxía Lonza, con sede no Porriño, vai ampliar as instalacións da súa planta de medicamentos contra o cancro, a única que ten en España. Quere así aumentar as súas capacidades para fabricar novas terapias biotecnolóxicas que salvan vidas en todo o mundo. Lonza Porriño suma 2.000 metros cadrados ás súas instalacións logísticas para poder atender as necesidades dos seus clientes. Aquí producen os ingredientes principais de terapias contra o cancro e enfermidades raras que se aplican en todo o mundo. A multinacional suiza asegura que este investimento demostra a súa confianza no sector biotecnolóxico galego. No solamente importante a nivel económico, pero es un sector importante por el impacto simplemente que tiene en la salud de las personas a nivel mundial. Estamos exportando conocimiento de Galicia a través de todo el mundo. Nunha visita ás instalacións, o presidente Alfonso Rueda asegurou a aposta da Xunta por consolidar Galicia como un referente europeo da biotecnoloxía, cun plan que prevé mobilizar 662 millóns de euros. As actividades de altísimo valor engadido que supón todo relacionado coa biotecnoloxía, que xa están ancladas aquí fortemente gracias a empresas como Lonza, pois poidan seguir medrando aquí. E, por lo tanto, un orgullo. En Lonza Porriño traballan actualmente 540 persoas en empregos de alta cualificación. Un veciño de Boiro foi arrestado como presunto autor de 2 incendios forestais rexistrados o 17 e o 18 de agosto en Mieites e Bermo, supostamente provocados. Despois de varios meses de investigación, a Garda Civil detivo o home. Seguían a pista porque tiñan indicios de que o vehículo empregado polo arrestado estivera en ambos lugares. A máis, no coche encontraron 8 acendedores que se puideron utilizar nos incendios. Os establecementos turísticos das zonas afectadas polos incendios deste verán poden pedir as axudas dende hoxe para paliar as perdas económicas polas cancelacións que sufriron entre o 28 de xullo e o 31 de agosto. Hai un total de 650.000 euros e cubrirán un 25% das perdas estimadas de cada negocio, comparando os ingresos cos do ano anterior. O límite son 2.500 euros por solicitude. Hai un mes de prazo para pedilas e concederánse por orde de chegada. As protestas pola suba da taxa do lixo chegan agora ao sector das vivendas turísticas en Vilagarcía. O Concello considera que teñen que pagar máis porque xeran máis lixo que, por exemplo, un cuarto de hotel. Os empresarios creen que é unha medida que o BNG lle impón ao Partido Socialista.
As vivendas turísticas agroman en Vilagarcía como en moitos outros lugares. Agora estes balcóns pagan polo lixo o mesmo ca unha pensión ou ca un hotel, 27 euros o ano por habitación. A experiencia destes anos danos a ver que os pisos, as vivendas de uso turístico, pois xeran unha cantidade de residuos moito maior ao que estaban tributando. Así, as vivendas turísticas pagarán polo lixo o mesmo ca unha vivenda particular, cun plus de 6 euros o ano por habitación. Nós estamos de acordo en pagar igual que unha vivenda normal, por suposto, non faltaría máis, pero tamén é certo que nós non nos generamos residuos pois como outro tipo de aloxamento. Entre outras razóns, porque a xente que se aloxa nas nosas vivendas prácticamente desayuna e dúchase. O aumento entrará en vigor en xaneiro e un acordo entre o Goberno Municipal do PSOE e o grupo do BNG. Non olvidemos que o cidadán que usa a súa vivenda como uso residencial é un uso residencial, pero unha vivenda de uso turístico está facendo unha actividade económica. Isto é unha postura que está adoptando o BNG en moitos concellos onde teñen, en este caso, os gobernos minorías. Como os propietarios de vivendas pasamos por aí, pois agora mesmo somos os culpables de casi todo. O Concello calcula que en Vilagarcía hai agora unhas 600 vivendas turísticas. E a taxa turística da cidade da Coruña continuará en vigor, é o que acaba de dicir o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Rexeita suspendela cautelarmente, tal e como pediran varias asociacións do sector da hospedaxe, da hostalería e dos cruceiros da Coruña. A taxa turística de entre 1 euro e 2,5 euros o día está en vigor na cidade herculina desde finais de setembro. Denuncian que o sindicato CIGA propón formar o profesorado en contra de proxectos como o da fábrica de Altri en Palas de Rei ou a xestión dos incendios. O Partido Popular di que non vai consentir o doutrinamento nas aulas por parte de CIGA e BNG. Afirman que ese material didáctico remitido aos centros ten intención de xerar conflitividade social. A CIGA defende esas propostas educativas. E do exterior, o exército estadounidense afundiu outra suposta narcolancha en augas do Caribe. O ataque matou os seus 6 tripulantes. A Casa Branca asegurou que se trataba dunha planadora operada polo tren de Aragua, unha organización que consideran terrorista. É a 10ª embarcación destruída e a primeira nunha operación nocturna desde que Donald Trump ordenou ataques directos para frear os supostos transportes de droga cara aos Estados Unidos. Unha muller de 68 anos faleceu este mediodía nun incendio na súa vivenda en Viveiro. As primeiras hipóteses apuntan a que o lume se produciu por un accidente doméstico no interior do inmoble onde a muller, en cadeira de rodas, vivía soa. Os equipos de emerxencia conseguiron rescatala con vida, pero faleceu durante as manobras de reanimación. Un home atracou esta mañá a punta de pistola unha sucursal bancaria en Cervantes. O botín podría superar os 60.000 euros, Demetrio. Sí, entre 60.000 e 90.000 euros calculase que ese é o botín que se puido ter levado este atracador. Actuou só ás 8:30 da mañá, pistola en man, ameazou a persoa, a responsable desta sucursal bancaria de Caixa Rural aquí de Cervantes. Obrigouna a entrar e baixo ameazas, obrigouna que abrira esa caixa forte. Actuou en apenas uns minutos, ia camuflado con a perruca e levaba luvas para evitar deixar pegadas no mobiliario desta entidade bancaria. A Garda Civil, que inmediatamente establecía ese dispositivo, sospeita que o atracador se dirixiu cara a A6 e dende aí poder tomar dous direccións, unha sentido Madrid e outra sentido a Coruña. Actuou en apenas uns minutos e hoxe esta localidade, este pequeno concello de Cervantes, na provincia de Lugo, si é verdade que viviu un feito nada común. De feito, o alcalde recoñecía que nos anos que leva aquí de alcalde, nos últimos 20 anos, non recorda que sufrieron un atraco como vivido esta mesma mañá. Grazas, Demetrio. A persecución que van ver de seguido semella de película, pero é real. Aconteceu en augas que bañan o litoral andaluz, preto de Chipiona. Un helicóptero e 2 embarcacións da Garda Civil tiveron que empregarse a fondo para interceptar unha narcolancha con 1.700 kilos de haxís. En esta operación hai participación galega. Unha das patrulleiras que conseguiron bloquear os narcos foi construída nos estaleiros moañeses de Aister. Voulles propoñer agora un exercicio de agudeza visual. Notan algunha diferenza entre este reloxo e este outro? Pois casillas tampouco. O exporteiro do Madrid e da selección española deronlle o cambiazo. Leváronlle 5 reloxos de alta gama da súa casa e colocaron réplicas no seu lugar. Hai 2 detidos, a empregada de limpeza da casa de Casillas e a súa parella, que é porteiro da urbanización.
E falando de roubos, un que parecía, pero non, foi un descoido. A policía atopou nun domicilio particular de Madrid o cadro de Picasso desaparecido hai 3 semanas cando o ian levar para unha exposición en Granada. O que se barallou como un roubo durante o traslado non foi tal. Os transportistas esqueceron o cadro nun portal e unha veciña levouno para a súa casa pensando que era o paquete dun pedido. Cando o abriu, días despois, chamou a policía ao comprobar que era a obra que andaban buscando, valorada en apenas 600.000 euros. Por certo, o peche deste telexornal, imos falar de Picasso outra vez. Un ano máis, o Teatro Campo Amor acolleu a cerimonia de entrega dos premios Princesa de Asturias. En Oviedo está Marcos Sueiro. Contanos, Marcos. O Teatro Campo Amor, Pablo, volveuse a converter un ano máis no lugar para verbalizar valores compartidos. A Princesa de Asturias fixo entrega dos premios que levan o seu nome, practicando o que ela mesma chamou economía da atención. Ante o Senado da provincia, como se di aquí, Leonor de Borbón glosou a trayectoria dos premiados. Na súa intervención, a princesa reivindicou o valor da democracia, rexeitou a indiferenza e animou a practicar a paciencia. Previamente falaron algúns dos galardonados nesta edición. Quedamos con 2 detalles da cerimonia. Eduardo Mendoza, o escritor, dixo querer ser provedor de felicidade e o rei, emocionado como pai e tamén como rei, mostrou orgullo pola madurez da princesa. Agora mesmo, familia real e invitados comparten espazo no Reconquista. Soan gaitas en Vetusta e vivas dos asturianos a uns premios que volveron xuntar o mellor da sociedade. Nova cita no Teatro Campo Amor de Oviedo. Sus Majestades los Reyes y Sus Altezas Reales, la Princesa de Asturias y la Infanta Doña Sofía. Entrada, benvida musical e contexto anímico dos premios Princesa de Asturias. Tras el estudio de deliberación de 312 candidaturas de 55 nacionalidades, la emoción de la esperanza. Esa es la esperanza que nos contagian nuestros galardonados, mujeres y hombres que conjugan en su vida el esfuerzo, la dedicación, la excelencia. Son 8 categorías. Na das letras atopámolo moi barcelonés Eduardo Mendoza. Si no me miro al espejo, todavía me considero una joven promesa de la narrativa española. Serena Williams nos deportes e en comunicación e humanidades o filósofo Byung-Chul Han. Das Werkzeug des Smartphones geworden. Das Smartphone benutzt uns und nicht umgekehrt. Und nicht das Smartphone ist unser Produkt. Diplomas, louvanzas e exaltación da escrita a man. Aún siendo de la generación Z e hija de una de la X y de un boomer, tengo la sensación de que una carta permite pararse, profundizar y pensar más. E declaración de intencións. Ir cediéndole ya este espacio. Naturalmente, esto lo digo con emoción de padre y con emoción de rey. Premios Princesa de Asturias 2025. Queda unha semana para o Día de Defuntos, pero a actividade xa é frenética en moitos cemiterios. Non só se trata de decoración das lápidas, tamén da limpeza, que ás veces non é fácil. Son días de moito traballo nos cemiterios de toda Galicia, o tempo apremia e queda apenas unha semana para celebrar o Día de Defuntos. Como estou aquí cerca, xa teño bastante limpia. Pero despois do Día de Todos os Santos vou ao cementerio. E antes limpio un pouco tamén, claro. Pepe é desas persoas que se encargan elas mesmas dos traballos, pero moitas familias, sobre todo as que viven fora, encomendan esa limpeza e preparación das sepulturas a empresas especializadas. Cementerios está nun entorno protegido por patrimonio, cada pedra ten un produto específico que hai que limpar, non se pode utilizar auga a presión, non se pode utilizar cepillos agresivos, e cada sepultura ten o seu proceso. As sepulturas que son de pedra antigua temos que darlle con un produto específico para perpiaño antiguo, e temoslle que dar con cepillos a mao todo, rascar a pouquiños, tárdase unhas 2 horas en limpar cada sepultura.
Non é unha tarefa fácil, nichos en alturas, sepulturas baixo terra e mesmo panteóns algúns centenarios que requiren todos os cuidados e autorización de patrimonio. Nestes días previos a ese 1 de novembro o seu traballo multiplícase. Estas son de familia, non son concesións, e cada sepultura pertenece a unha familia. Chámanos os familiares, chámanos moita xente de aquí e logo chámanos xente tamén de fora. En cemiterios parroquiais como este de Graíces na Peroxa, onde tan só viven unha dúcia de veciños, son ben agradecidos estes traballos que loitan de algún xeito contra o esquecemento e co que queren manter viva unha tradición ancestral de Galicia. Por certo que no país temos cemiterios que son verdadeiras xoias. Hainos que miran o mar, hainos que rebosan arte e mesmo temos algún camposanto subterráneo. Son as catacumbas de San Breixo de Arcos de Furcos, en Cuntis, un lugar de devoción para os veciños, parada obrigada para os visitantes. A súa peculiaridade obedece a unha necesidade. Ante un camposanto cheo, a única opción era medrar cara abaixo. Eu, polo que teño ouído, que falaron eso, pois claro que non había sitio para todos, entonces que fixeron no subterráneo. E, bueno, pois que axudaron todos os veciños, e todo era como se facían antes as cousas. A construción durou 5 anos, froito do esforzo, tamén económico, dos veciños, ata crear 60 panteóns con 245 nichos. Todo a unha profundidade entre 4 e 5 metros, onde se aloxa unha galería de tumbas que os veciños mostran con orgullo. Pois o cementerio non é, por decirlo en sí, non é bonito, porque temos que vir para el, pero é bonito así soterráneo. A luz, quen sabe se cara máis alá, entra a través de claraboias no teito creados nalgunha das varias reformas, porque as catacumbas seguense utilizando plenamente nos nosos días. Por exemplo, aquí está a miña familia, os meus abuelos, os meus bisabuelos, e eso. No outro lado está tamén meus abuelos, meus tíos, estos tolizas. Vamos, cando morre alguén que ten aquí o panteón, ven pa aquí. A necrópole de San Breixo de Arcos de Furcos, un lugar para visita e para o descanso eterno. As bibliotecas son ferramentas fundamentais para impulsar hábitos de lectura e moitas veces tamén son lugar de encontro e socialización. Hoxe neste telexornal Serán celebramos o seu día. Os seus 83 anos, Mari Carmen é unha usuaria habitual da Biblioteca Pública de Ourense, acode casa diario a ler a prensa. Y me encuentro muy a gusto aquí. Cogemos libros de viajes, que viajamos bastante, y entonces pues cogemos, los llevamos. Comparte sala cos que acoden a estudar. Eu polas mañáns a estudar o carné de conducir e máis o máster de educación. A ver, eu a biblioteca principalmente a uso como aula de estudo. Non hai distraccións e estás, pois, o que tes que estar. Esta biblioteca conta cun fondo de máis de 220.000 documentos, sobre todo libros. Realmente para que se hiciera mi hija y que pudiera venir a la biblioteca. Entonces, para dar un poquito de ejemplo, pues vine a la biblioteca, hacía mucho tiempo que no venía, y desde entonces sí que trato de venir pues para coger sobre todo libros de lectura. Agora mesmo tamén temos acceso a publicacións en formato electrónico, libro digital. A xente ven e podese conectar a internet nun dos nosos equipos, poden vir a ver a prensa ou ler un libro sin necesidade mesmo de ser socios. Espazos para bebés ou actividades para maiores buscan abrir a biblioteca a toda a sociedade. En torno á lectura, á cultura, ao patrimonio, pois as persoas atopen nas bibliotecas un lugar onde estar, un refuxo. Con ese obxectivo abre varios días a semana a cidadanía en xeral esta biblioteca escolar do Mosteiro de Celanova. A aplicación estupenda para as bibliotecas escolares, está todo informatizado e doado facer socios externos, pois eso, para partillar con todos o que temos. Partillar cultura e coñecemento que permita loitar contra a desinformación, Galicia conta con 313 bibliotecas públicas con preto de 900.000 socios. O Faro de Burela é un símbolo da identidade da localidade mariñá e agora tamén unha obra artística. O molde que serviu para restaurar a baliza que fendeu un temporal é unha pequena sala que recolle a esencia desta vila. Chantada en terra ao pé do mar, esta estrutura é o molde que serviu para refacer o Faro de Burela que se estragou co temporal de 2014.
O interesante está no interior. Ahora tuve ya la gran suerte de poder hacer esta intervención artística que mezcla tanto pintura como música, también con la colaboración del pueblo mariñano. Tal é a importancia desta baliza que figura no escudo municipal. Era unha reclamación popular que se dotase de vida. E outra localización, non, que vai a ser digna de visitar. Impresionante a forma de adentro de ver un mar, é que parece que te engulle un mar. Para arrinconalo, pois está aquí que é unha pasada. A intervención reproduce o azul inmenso do mar, a importancia dos encaixes e do mundo mariño representado por unha rede da que se pendurarán os recordos que cada un queira relacionados con el. Leva por título A pel do mar. En la piel se marcan todas nuestras vivencias, todos nuestros recuerdos y era una forma de poner en valor esa memoria mariñana. Sorprendeume todo, porque eu xo iba seguindo un pouco según iba facendo David, que me iba salindo, pero nada que ver con isto que se ve agora aquí. A representación da unión, de que entre todos se fan con diferentes aportacións, pois cousas realmente xeniales. Unha razón máis para visitar Burela. 9:20, hora de conectar co lugar a ver que preparan para hoxe. Entre outros, dixéronme que van pasar por ali Juanjo Bona ou Habló Pablo. Boa noite, Aitana. Que tal, Galloso? Aí falaches o teu tocalle, Habló Pablo. E, bueno, sempre moi atentos ás efemérides que se producen esta fin de semana, o reloxo que hai que retrasar. Juanjo Bona, efectivamente. Home, excelentísimo. A orquestra Os nosos recanteiros. Fania Blanco, show recanteiro. Bueno, temos festa e alegría e, como non, algún técnico na materia que é o que nos vai axudar precisamente para que esta... Lalo Penelas, vai ser Lalo Penelas. Perdón, el Lalo Penelas que nunca falta, nunca falta. Disculpa un momento que, compañero, tes un cable que che está salindo de fora, eh? No toques. Sigue o telexornal, Pablo, perdón. Sigue o telexornal. Que pasou? Estropeáchelo. Pois eu non fumo, Perdón, sigue. Eu seguir sigo, pero a ver se hai luar. Esta fin de semana, como dicían Galloso e Aitana, entra en vigor o horario de inverno, polo que deberemos atrasar unha hora aos nosos reloxos. O cambio será oficial ás 3 da mañá do domingo, hora peninsular, que pasarán a ser as 2, co que a xornada dominical terá 60 minutos máis. Este cambio horario, que se repite 2 veces ao ano, en marzo adiántase unha hora, pode ser o derradeiro se prospera a proposta española de reabrir o debate na Unión Europea para suprimir esta medida. Hoxe cumpriría anos Pablo Diego José Francisco de Paula, Juan Nepomuceno María de los Remedios, Cipriano de la Santísima Trinidad, Mártir Patricio Clito, Ruiz e Picasso. Nos ímolo deixar en Picasso. Era fillo dun mestre de arte que deu clase 5 anos na Coruña, onde o pequeno Picasso floreceu como artista. Ali faría a súa primeira exposición pública con este O home con gorra. E ali morrería tamén a irmá do artista, Conchita, soterrada en Santo Amaro, feito que o marcaría para sempre. Parece falar dese tema neste A vida do seu período azul, pero a contribución clave de Picasso á arte moderna foi o cubismo. Este As damas de Aviñón marca o comezo desa etapa, e aquel neno que estudou na Coruña converteríase en autor máis prolífico da historia, con máis de 150.000 obras. A máis cara, As mulleres de Alxer, poxada por 179 millóns de euros, e tamén sería, por certo, o artista máis roubado da historia, pero iso deixámolo para outro día. Feliz fin de semana.